Saúdos, que tal como están? Continúa aberto o debate sobre a taxa turística que defende o goberno local e a que se opón a Xunta. Dende Compostela Monumental son rotundos. O gravamen que propón Compostela Aberta non soluciona os problemas que ten a cidade en materia de turismo. Pola contra, a hostelería Compostela está disposta a falar do controvertido imposto e ten claro como debería aplicarse. Non hai un posicionamento unánime entre os colectivos de comerciantes e hostaleiros da cidade sobre a taxa turística que propón o goberno de Martiño Noriega. Rotundamente en contra amósase Compostela Monumental, digno colectivo que a medida non serve nin para alongar as estancias dos visitantes, nin se adapta a unha cidade que sempre estivo aberta aos peregrinos. O sector está en contra, por un lado, o sector turístico está en contra da taxa. Non digo que non beneficie en algúns puntos a cidade, pero esta cidade sempre foi unha cidade de acollimento de peregrinos, con lo cual encarecer xa os costes mesmos da estancia de un simple peregrino en 2 ou 3 euros me parece desorbitado. Por outro lado, se o interese é recaudar para poder barrer as nosas propias calles, xa temos impostos suficientes para elo, non? A que sí está disposta a falar da medida é Hostelería Compostela. A nova directiva da asociación comparte moitas das conclusións do estudo que o goberno local lle encargou o profesor Luis Caramés sobre a conveniencia de implantar a taxa turística, pero teñen claro cara a onde debera dirixirse ese gravamen, non tanto os visitantes que pernoctan como os que saturan os arredores da catedral e marchan sin tomar ningún café. O que é o contorno da catedral está saturado de xente e, dende logo, o que se che pode decir é que no meu bar non están, nin pasaron por ali. Como moito, foron ao baño, sin pedir permiso. Desde a asociación estamos dispostos a falar, pero, dende logo, teríamos que empezar por exemplo, polos excursionistas antes que pola taxa hotelera, non? Porque, ao final, a mellor pagamos máis os hotéis e, bueno, o problema que temos é que nos en temporada baixa non temos clientes nin hóspedes. Iso sí, o colectivo quere saber a que se destinarían os cartos que se recadaran ca taxa. A nova directiva da asociación tamén ofreceu hoxe as cifras de ocupación no mes de setembro, por riba do 85% tanto nos hotéis como nas pensións. De cara a outubro, as previsións baixan ata situarse entre o 68% e o 71%, pola falta de grandes eventos na cidade. Pois o alcalde quixo agradecer á Hostelería Compostela a súa dispoñibilidade a abrir o debate sobre a taxa turística. Martiño Noriega tamén lamentou o portazo da Xunta con respecto a negociar a medida que cualifica de reduccionismo infantil. Creo que equiparar calquer debate que se dá ao respecto con unha posición de fobia ao turismo é facer un reduccionismo infantil. O mellor se vivimos intelectualmente en esas coordenadas empobrecedores, pois aceptamos, pero a min provócame un pouco de pena que non se podan dar estos debates. Entón eu agradezo a hostelería pois a súa posición, a seguir falando do tema. Eu estou convencido que un debate que chegou para quedarse. Tamén o voceiro do BNG entrou a valorar o estudo sobre a taxa turística, medida da que dixo Rubén Cela comparten a filosofía. Non en tanto, o voceiro nacionalista cree que non se debe simplificar o debate. O BNG recoñece compartir a filosofía da taxa turística, pero con matices. O voceiro nacionalista aplaude que se encargara dito estudo ao profesor Caramés, documento que tiñan que ter presentado hai 10 meses, cando Compostela Aberta abriu o debate. Rubén Cela cree que o Concello ten que negociar coa Xunta e resolver algunhas dúbidas que formula a medida. Non se debera simplificar este debate a simplemente taxa turística sí, taxa turística non. Creo que hai moitos outros condicionantes que hai que poñer en riba da mesa. En primeiro lugar, para qué? Taxa turística para qué? Non é o mesmo que nos digan, mire, pois o que se vai recaudar de taxa turística pois vai a ser para financiar liñas de baixo coste, a que nos digan, mire, pois o que se vai recaudar de taxa turística vai ser para baixarlle o recibo do lixo aos veciños e veciñas de Santiago, ou para restaurar o empedrado da cidade. Bueno, non é o mesmo. O segundo, para quen? Quer dizer, vai ser só para a xente que pernota nos hotéis, vaise poder garantir que noutro tipo de aloxamentos de aluguer de vivendas, tipo Arambí, ou outro tipo de mecanismos van a pagar, si, non, depende. Rubén Cela falaba da taxa turística nunha rolda de prensa na que deu a coñecer unha proposición que levarán ao pleno de outubro co obxectivo de presionar a Madrid para que, dixo o voceiro do Bloque, non ocorra o mesmo que aconteceu no túnel de Conxo. Pero incluso cos propios datos do Ministerio, no mellor dos casos, e cumplindo todo, pois estaríamos nun horizonte
de remate da obra si se finaliza do ano 2021. Non? Por tanto, para nós esta é unha preocupación de primeira orde e se non queremos que pase como noutras actuacións do Ministerio, como por exemplo no paso inferior de Conxo, que se fixo tarde, que se fixo mal, que está inacabada a día de hoxe, pois se non queremos que acontezan cousas así, eu creo que é fundamental que haxa unha forte presión social e política para o remate completo deste enlace orbital. Non? En canto á aprobación da primeira fase da intermodal, o voceiro do BNG cree que foi unha oportunidade perdida, en canto que o proxecto non cumpre coas necesidades urbanísticas e de mobilidade que precisa Santiago. Cela cree que o goberno local debe preguntar por que o investimento da nosa estación é 3 veces menor que a das estacións de Vigo e Ourense. Todo isto nun venres no que hubo xunta de goberno. Na reunión semanal do Executivo aprobouse abrir expedientes á empresa Euloxio Viñal polos retrasos na execución das obras de Vistalegre. Ademais, deuse luz verde o último trámite previo á licitación do proxecto de rehabilitación de Castrondouro e Patio de Madres. Así, a actuación podería comezar no primeiro trimestre de 2018. Despois de anos de execución parece que as obras de Vistalegre están rematadas, pero aínda así continúa a polémica. Hoxe a Xunta de Goberno aprobaba abrir 2 expedientes de sanción á empresa Euloxio Viñal polos continuos retrasos acumulados nestes traballos. No caso da fase 1 de Vistalegre a sanción é un pouco máis de 100 euros día de retraso e no caso da fase 2 son 350 euros día. A proposta de sanción é unha porcentaxe sobre o volumen da obra, por iso hai esa diferencia de precio nas sancións e pois, a sanción se aplicará, quer dizer, isto é o inicio do procedimento, logo eles alegarán e se resolverá como consideren os servicios técnicos e xurídicos do Concello. Unha xunta de goberno na que se lle daba luz verde ao último trámite pendente previo a sacar adiante a licitación das obras de Castrondouro e Patio de Madres. Deste xeito, os traballos poderían arrancar a primeiros do ano que ven. Na reunión semanal do Executivo tamén se aprobou a adxudicación da reforma do pabillón do Apóstolo Santiago e acordouse nomear a Silvia Aramburo como directora de área de réxime interior. Por último, deuselle luz verde o proxecto de adecuación dun aparcadoiro público na avenida de Ferrol, na parcela onde estaba previsto levantarse un novo centro de saúde. Se está pensando en planificar a súa boda ou organizar unha comuñón ou bautizo ou simplemente sente curiosidade, esta fin de semana ten unha cita en área central. O centro comercial acollerá uns 50 stands relacionados co sector nos que atopará de todo para deixar o seu evento preparado. Outubro é unha boa data para comezar a preparar as bodas do ano que ven e que xa saben que hoxe en día unha celebración deste tipo require de moito tempo. Iso si, a área central quere facilitarlles as cousas e esta fin de semana acolle coa organización de Dolecer Eventos un salón de bodas, bautizos e comuñóns que xa celebrou a súa primeira edición en abril. Durante este sábado e domingo poden atopar no centro comercial de todo para deixar preparado o seu gran día. Ademais dos stands relacionados co sector, tamén haberá actividades de entretemento. Un salón no que podes encontrar todo o que precises para a túa boda para deixala lista. Pois chegas ali, podes contratar desde restaurante, fotógrafo, coche para a boda, maquillaxe, pasando por vestido, etcétera, etcétera, non? O sea que podes encontrar todo o que precisas sin ter que moverte, marearte, recorrer Galicia inteira. E despois, por outra parte, para un pouco máis o público xeral, pois teremos actividades de todo tipo, pois para nenos, como hinchables, pintacaras, globoflexia, talleres, manualidades, de todo, non? Para que non falta diversión. Ademais, outra das actuacións estrelas será un espectáculo aéreo acrobático, pero para prato forte teremos a recreación dunha boda en directo. Haberá unha o sábado e outra o domingo, as dúas ás 7:30 da tarde. As bodas en directo. Vamos a facer unha recreación dunha boda, tanto sábado como domingo, pois con todo. O sea, realmente desde mobiliario, a súa noiva, seu noivo, os nenos casarras, etcétera, etcétera. Cunha pequena diferencia esta vez, que a boda do sábado será unha boda real.
os noivos realmente son parexa e van facer o seu casamento no propio salón, no centro comercial, por suposto, aberto ao público para todo o mundo e demais. Entre as curiosidades que podemos atopar entre os 50 stands que participan está, por exemplo, a posibilidade de alugar unha carruaxe de cabalos. Ademais, as distintas empresas ofrecen sorteos e diversos descontos. O salón estará aberto os 2 días, dende as 12 da mañá ás 9 da noite. Imos agora ata a Fundación Torrente Ballester, que onte acolleu a presentación da Guía Ilustrada das Igrexas de Santiago. O libro editado polo consorcio e El Patito Editorial fai un repaso polos 19 templos máis importantes da cidade. O Consorcio de Santiago e El Patito Editorial veñen de publicar a Guía Ilustrada das Igrexas de Santiago de Compostela con textos da historiadora Marta González e ilustracións do gaditano Joaquín González. O libro reúne un total de 19 templos emblemáticos da cidade. Todos eles teñen en común que están situados no casco histórico, contan cunha historia relevante e, ademais, posúen unha arquitectura salientable. A guía está editada en galego, castelán, inglés e alemán. Mentres, o Museo do Pobo Galego sigue a celebrar os seus 40 anos de historia con distintos actos. O último tivo lugar onte, un foro sobre medio e natureza na Galicia de mañán. Nela interviron, entre outros expertos, Virxinia Rodríguez, presidenta da Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galicia, ou Ricardo Beiras García Sabel, catedrático de Ecoloxía da Universidade de Vigo. Na mesa debatiuse sobre o futuro do medio ambiente galego e a evolución que pode seguir nos diversos escenarios que se poden presentar. Con este ciclo de foros, o Museo do Pobo Galego aspira a albiscar como ha de ser Galicia no futuro inmediato, dende a reflexión sobre os cambios habidos nas últimas 4 décadas e os desafíos a enfrontar no futuro. Imos ter unha fin de semana máis de verán que de outono. Todos os detalles da predicción do tempo de seguido da man de Meteo Galicia. O sábado, en Galicia, teremos o ceo en xeral despexado durante toda a xornada. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso, mentres que as máximas quedarán sen cambios. Os ventos soprarán frouxos do nordés, sendo moderados no litoral norte. Non se agardan cambios significativos para o domingo, polo que agardamos un día de ceos pouco anubrados ou despexados en toda a comunidade. As temperaturas continuarán sen cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de compoñente norte. Durante o luns agárdanse ceos despexados en xeral con algunhas bretemas no litoral atlántico. As temperaturas mínimas estarán sen cambios, mentres que as máximas sufrirán un lixeiro descenso, agás na costa de Lugo, onde ascenderán. Os ventos soprarán frouxos. O sábado, en Santiago, continuaremos con tempo estable marcado polos ceos despexados. As temperaturas máximas subirán ata os 28 graus. No domingo seguiremos con tempo seco e soleado. As temperaturas mínimas caerán lixeiramente ata os 12 graus, mentres que se manteñen as máximas. O luns, máis do mesmo, con ceos libres de nubes. As mínimas continuarán baixando ata os 10 graus e as máximas manteránse en 26. De cara a fin de semana, saibamos que actividades se celebran en Santiago na nosa axenda cultural.
Isto foi todo pola nosa parte, non marchen, que agora chega a entrevista do Preguntoiro. Hoxe Silvia Castiñeiras recibe a concelleira de Turismo Marta Lois. Nos volvemos o luns con toda a información. Que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.